Moi boas celtistas e benvidos a un novo partido en Abanca Balaídos nun día especial para o equipo e nunha semana especial para o galego por ese día das letras galegas que se celebrará o próximo domingo. Por iso, para conmemoralo e para darlle forza aos nosos xogadores, hoxe visítanos Arume de Malvas e The Boys, os canallas de The Boys. Como vedes, moitísimas cousas por diante, así que quedade porque hai moitísimo que contar. Isto promete. Dentro Inside. Queremos preguntar por que esta semana arrancamos a Semana das Letras Galegas. Que che parece? Pareceme fenomenal, pareceme fantástico que o clube apoie este tipo de momentos e de situacións, sí. De alguna maneira, que o Celta sexa o que eu creo que sempre tuvo que haber sido a bandeira de Galicia, non? De alguna forma, futbolísticamente, non? E hoxe haberá actuación de Arume de Malvas nesa previa polo Día das Letras Galegas. Que che parece tamén este tipo de iniciativas? Pois moi ben, todo que sea con respecto a eso, o Día das Letras Galegas e todo, pois genial. Outra aposta máis por parte do clube como a tradición que ten polo galego, non? E apostar polo galego que son as nosas raíces. Encántame a conexión que hai da xente do Celta co clube e ca afición. A ver, ao fin e ao cabo o galego que está a mermar, porque ao fin e ao cabo cada vez falase menos, é moi importante que equipos grandes que estáis en primeira división, que lle den apoio ao fin e ao cabo a esta lingua que ao fin e ao cabo non se pode perder. Tamborilero como son eu, ainda mellor ainda. Estamos en unha época que a música tradicional é moi importante, e máis para nós que somos galegos. Moi ben. Pareceme algo moi importante porque sempre é un bon momento para un pouco dar unha homenaxe á nosa lingua, que é algo moi importante, e daqui da miña parte tamén felicitar o clube por o emprego da nosa lingua nas súas redes sociais, tanto na comunicación oficial como en todas as súas redes. Creo que é un paso moi importante para dar ás novas xeracións un motivo a máis para empregar a nosa lingua tan bonita e tan do noso povo. Saídos por detrás, espera, ven. Hoxe na previa haberá un pouco homenaxe a esa nova tempada que vai sacar The Boys. Que vos parece? Bueno, yo me he visto la serie, he empezado la primera temporada por un capítulo solo y la verdad que está guay, mola el humor negro dentro de un poco lo que es la serie y tal, pues está guay, a mí me gusta, la verdad. Pois vai, iso é unha sátira sobre a crítica das míticas series de superhéroes, as películas de Marvel, por exemplo, e fai un pouco eso, non? Como unha secta do que sería un O7, que aí chamase O7, do que é o grupo de Marvel de superhéroes ao que é realmente o que sería na vida real o que é un superhéroe de verdade, o que é a sátira. The Boy. The Boys. Pois ahora en este momento deixesme Boys sí, os de Boys sí, porque Boys temos nós de labrar, pero así ahora non é. The Boys va de unos superhéroes, pero que tienen una ética un poco rara, un poco corrupta, y superhéroes que son, pues, en verdad malos, pero para el público, pues, tienen una imagen un poco más buena y va un poco de esa ética que no tocan otras series de superhéroes ni películas y está bastante guai. É un serión espectacular, me recomendou bastante xente, entón, aparte xente que está en Latinoamérica que coñezo, tamén a viu e recomendoume moito. ¿Qué tal? Vamos. También, Bueno, estamos aquí xa con Arume de Malvas. Que tal? Nerviosos antes de sair ao campo? A verdade é que sí, un pouquiño, sí. Porque é unha responsabilidade moi grande e, bueno, non todos os días se pode tocar en Balaídos. Somos un grupo de música tradicional, vimos de Tui,
nunha parroquia que se chama Malvas, levamos desde o 2011 tocando e xa vimos de facer actuacións moi importantes, pero Balaídos sempre o máis top para nós. Empezou un grupo na propia parroquia, un grupo pequeno, e pouco a pouco pois o proxecto é bastante, é moi interesante, entón a xente, fomos achegando aos pouquiños ata ser o que somos hoxe, que realmente somos unha banda moi grande. Hoxe seremos alrededor de 40 persoas. Vimos de ser unha agrupación pequena, pero cada vez somos máis, e a nosa idea é mellorar individualmente e grupalmente. Se a xente se quere apuntar, pois moito mellor. O meu papá ensinoume a ser do Celta, entón claro, para min é non teño palabras para dicir o espectacular que é, é unha ilusión moi grande e pois esos nervios tamén son grandes, pero vamos, que espectacular para nós realmente, estamos moi felices. E dades ademais aquí no Templo Celeste ese pistoletazo de saída ao Día das Letras Galegas, que este próximo domingo. Que che parece iso, ser un pouco representante galego aquí do Celta? Pois un orgullo. Unha institución como é o Celta, ser representantes da cultura, da tradición galega, pois un orgullo, estamos sen palabras e intentaremos facelo o mellor posible. Imos facer, unha composición realmente de tres pezas, dúas delas da cultura propia galega, e despois un pequeno guiño o Celta, que eso sí que non se pode dicir, pero unha pequena sorpresa que esperemos que vos guste. Vale, aguantamos a cabeza.